A Xunta de Galicia prevé iniciar a tramitación do Plan Reitor de Usos e Xestión do Parque Natural de Corrubedo e das Lagoas de Carregal e Vixán durante o ano 2018. A directora xeral de Patrimonio Natural, Ana María Díaz, fixo este anuncio na reunión da Xunta Consultiva do Parque, onde avanzou que a principios do vindeiro ano se contactará cos sectores implicados para consensuar a redacción deste documento. A directora xeral destacou que o Goberno autonómico xa traballa nun documento de inicio que se presentará e no que se irá traballando de forma participada e consensuada. Ademais, explicou que o obxectivo é acadar un documento que sirva para conservar o parque natural, regulando os usos que se desenvolven, co fin último de que a xestión deste espazo permita compatibilizar a actividade tradicional coa preservación do medio. O futuro Plan Reitor de Usos e Xestión do Parque determinará os programas que fagan compatible a protección dos espazos protexidos co uso público e que se desenvolverán en colaboración con outros departamentos administrativos da Xunta. Durante a reunión, a directora xeral de Patrimonio Natural aproveitou tamén para presentar a memoria das actividades desenvolvidas neste espazo durante o presente ano e recordou que a Xunta investiu nel máis de 230.000 euros en distintas actuacións de mantemento e conservación. Entre elas destacou a posta en marcha do Servizo para o Deseño e Execución das campañas de divulgación e promoción do turismo de natureza e tamén de educación ambiental, que se manterán tamén durante o vindeiro ano 2018.